A iniciativa turística busca potenciar o valor patrimonial dos restos industriais dos que goza a ría de Muros Noia, coñecida como Ría da Estrela. A intención dos 5 concellos que integran o proxecto é poñer en valor o patrimonio herdado da actividade industrial do pasado. No caso de Noia, salienta a central hidroeléctrica do Tambre. Un edificio do século XX, un edificio construído con unha estrutura arquitectónica que simboliza ese patrimonio industrial que sirveu de base para a instalación dunha central hidroeléctrica, que ten unha estrutura arquitectónica de un importante atractivo. Dende Muros propoñennos visitas guiadas a varios puntos de interese. Temos persoal en turismo que fai visitas guiadas tanto o Muiño de Mareos, o Pozo do Cachón, como o Museo do Mar, que é a antigua fábrica de conserveiras de Sel. No primeiro caso, o Muiño de Mareas é un dos muiños máis grandes de Europa. Como digo, é visitable todo o ano con unha guía turística que nos fai unha visita. Ten dúas partes diferenciadas, un centro de interpretación de muiños e unha sala de exposicións itinerantes que alberga exposicións. En Outes, entre tanto, poderemos desfrutar da ruta dos carpinteiros cos pés mollados. É unha ruta que recolle todas as antigas carpinterías de Ribeira que había no concello dende fundamentalmente finales do século XIX ata mediados do século XX. Outes era un dos concellos de Galicia, o concello de Galicia que máis carpinterías de Ribeira tiña. Dende Porto do Son convidan a percorrer o Museo Marea. Facendo un recorrido xa polas dúas plantas que temos, vai a coñecer o que é como naceu Porto do Son. Todo naceu das fábricas de Salazón. Aí a forma de conservar o peixe que traían os nosos mariñeiros a Porto. En Lousame poderemos visitar a estrela do patrimonio industrial da zona, as minas de San Fins. Temos un museo mineiro que todavía temos que seguir implementando, completando con novos elementos nos que estamos xa a traballar demanda a Cámara Mineira, e que ninguén pode vir a Ría de Muros Noia sin achegarse a visitar a mina de San Fins e aproveitar e facer unha ruta de sendeirismo, ir andando hasta ali. En definitiva, a Ría da Estrela ofrece ao visitante todo un tesouro herdado do pasado.